A presidenta da Deputación, acompañado polo responsable en Galicia da Sociedade Galega de Ornitoloxía, presentou esta mañá unha nova campaña de promoción do turismo ornitolóxico na provincia, unha iniciativa que busca un dobre obxectivo. En primeiro lugar, dar a coñecer o potencial das Rías Baixas e da provincia para a observación de aves en paraxes espectaculares do noso territorio, como a desembocadura do río Miño, o complexo Úmea-O Grove ou o Parque das Illas Atlánticas. E, como segundo obxectivo, sensibilizar a veciñanza sobre a necesidade de protección destes espacios, que son un recurso natural de primeira orden e unha oportunidade de desenvolvemento turístico a potenciar. Unha campaña que se completa cun documental que se emitirá a finais de ano en Televisión Española, coas Rías Baixas e enclaves naturais do interior da provincia como protagonistas, tales como o complexo intermareal Úmea-O Grove, o Parque Nacional das Illas Atlánticas ou as Marismas de Alba. Unha campaña moi importante que busca potenciar todo o que temos na nosa terra. Non só atraer xente ou atraer estranxeiros, que en moitos casos a España que veñen moitos estranxeiros a ver aves, senón que sirva, que dé pé a que se conserve gracias ao coñecemento do que temos. O sea, que integrar o coñecemento da natureza na propia sociedade para que todos seamos algo conservacionistas, que axudemos nos nosos desplazamentos, nas nosas visitas, a conocer o que temos e, polo tanto, a collerle cariño, a conservalo. A presidenta da Deputación destacou a relevancia deste tipo de turismo que cada vez ten máis seguimento e que supón unha alternativa de alta calidade, sostible e respetuosa co medio ambiente.